O vídeo dunha señora bailando durante a festa da auga faise viral e hoxe na Hora Galega queremos dar con esta persoa. Da Televisión de Galicia, vos sabedes este vídeo que se fixo viral, virádelo? No hablo español. En Italia no se conoce. No se conoce. Llegará a Italia, grache. Non che soa nada esta persoa, disfrazada, nin onde foi, nin nada. Esta señora que se fixo viral na festa da auga, a ti soache? Non. Na festa da auga, ni idea? No. Nada, gracias. Non, a verdade é que... espera, si me pos un pouco máis lonxe. Máis lonxe. Sí. Todo recto? Sí, ide por aquí, todo Vale, recto. todo recto por esta rúa. Chegade a Praza de Galicia e preguntades ali, vale? Moitísimas grazas. Veña. Veña, taloguiño, temos algo? Estamos intentando buscar esta persoa que se fixo viral na festa... Eso debo ser aquí neste edificio. Pois axudoume moito, grazas, Vale, É aquí. Hola, bons días, somos da Televisión de Galicia. Estamos buscando a persoa que protagonizou o vídeo máis viral da festa da auga. A una señora que tiraba... Exacto. Sí, vive aquí. Suban. Sí? Sí. Puerta abierta. Mellor por escaleiras. Non hai ningún número. Nin timbre. Que tal? Hola, moi boas. Que tal? Eres tío que me falou polo telefonillo agora, sí? Podemos pasar? Vamos adiante, veña. Imos aló. Veña. Vide por aquí, que vemos a ver o balcón. Que chulada de casa. É unha pena que non este a señora. Vide por aquí. Que chulo, Ostras, vaya balcón, A ver, dime a verdade. A señora es ti, non? Home, eu que che vou decir? Pois sí, a min dame igual ser señora de limpieza que outros anos que me disfracei de Napoleón ou salimos aquí a tocar con un grupo que temos a Rosabai, vimos aquí ou no carnaval, hai que facer algo, hai que Pero pasalo ti ben. sabías que te ías facer tan viral? Que va, hombre, está claro que si sales aquí a un balcón no centro de Vila García, a xente vai gravar, pero a mí non me importan as redes sociales ni nada. O asunto é pasalo ben e contribuir a que estas festas continúen. Ti te dedicas ao audiovisual ou cal é a túa profesión? Home, eu realmente traballei con Brad Pitt, con Robert Redford, o que pasa que foi decaendo todo. Realmente, hoxe, cando me chamou a Tele Galega para facerme unha entrevista, foi unha desilusión total, porque creín que me chamabades para falar dun artículo que escribín nunha revista científica, eu son médico, e desgraciadamente era por facer o payaso aquí, que con todos os meus respetos para o payaso, Vexo que aquí foi o lugar do crime, non? Xusto. Cuidados de abaixo, Cal é o chorro máis potente? A ver, ponme aí o chorro máis potente. potente realmente é este. Cuidado. Xa sabía eu que a festa da auga con 4 días de atraso, Hai que ter cuidado, Sí. Hai que ter cuidado.